Ele é o primeiro veciño de Tomeza que ten dispoñible na súa vivenda un composteiro individual. O alcalde, o concelleiro Alberto Ubiña e os técnicos da Fruga achegáronse esta mañá ata o lugar para explicarlle a Víctor Campos como se monta este composteiro e cales son os residuos que deben ser compostados. Si se fai con cuidado, seguindo todas as instruccións que van a dar os técnicos e todo o demais, se vai a facer un compost que non ule, que ten altísima calidade, etc. Si houber algún fallo, aínda así, houber algún fallo, pois obviamente como abono sirve exactamente igual e todo o efecto positivo que ten de non contaminación e de evitar ese transporte e ese gasto enerxético, pois non o ten. Por lo tanto, é moi importante que a xente colla con cariño o composteiro, é un beneficio para eles e ao final isto se vai a repercutir obviamente no custo do recibo do lixo, inevitablemente porque estamos aforrando cartos. O veciño que recibiu o composteiro tivo que asinar un documento de compromiso no momento da entrega. Ademais, Víctor Campos recibiu tamén unha guía con toda a información para conseguir que o compost sexa de alta calidade. É unha novedade por agora, pero esperamos facelo ben, axudados pola xente que se está encargando, e nada máis, o sea, estamos dispostos a ver se os veciños tamén se prestan, porque penso que hai unha xente reticente polo tema de que ten os medos aos cheiros e esas cousiñas, algún porque simplemente non quere traballar, o fácil é tirar todo o container, pero bueno, vámoslo intentar a ver que resultado dá a larga. Unha vez instalado o composteiro, os técnicos da Fruga farán un seguimento durante 2 anos en todas as vivendas que participen neste programa de compostaxe. O que vamos a facer é unha primeira visita na que vamos a axudar a montaxe do composteiro, despois vamos a facer un par de visitas máis para asesorar e acompañar e resolver dúbidas da xente que o necesite. En principio, 2 visitas si se van a facer, logo se alguén require a maiores, pois aí vamos a tomar, vamos a ver como está de temperatura, se está ben feito, se a colocación é a idónea, basicamente así, facilitar un pouquiño ese proceso. Pero el non será o único veciño de Tomeza que conte cun composteiro individual. En total, durante as vindeiras semanas, o Concello repartirá alrededor de 355 nesta parroquia.